estar enterrada en fosas comuns, pero logo tamén temos xente represaliada que foi directamente enterrada en nicho, é moi pouca, algún, pois, por exemplo, moi coñecido é Suárez Ferrín, o alcalde, pero quería pararme aquí porque, bueno, preparando este roteiro sempre aparecen cousas novas, non? Entón, apareceu unha persoa que eu, a verdade, non tiña constancia dela, aínda que logo mirando, parece ser que no Instituto José Cornide se conserva un fondo de un fondo familiar que esa familia donou ao Instituto Cornide de unha persoa que se chamaba Fortunato Carreras Trigo, que era xefe da estación costeira da Coruña de radiotelégrafos. Se vedes aí o nicho, o que está xusto, vamos a ver se vedes que pon Lolitares Montes, creo que pon aí arriba, non? Este que está no terceiro piso, vedes que hai que pon Fortunato Carreras Trigo en novembro de 1936, non? Esta persoa tivo, bueno, pois unha morte bastante inédita, non? Porque foi, bueno, foi unha persoa que debeu ser importante na defensa da Coruña, porque parece ser que hasta o 20 de xullo ele estivo retransmitindo tamén as ordes da República e os programas da República desde Unión Radio, que era a cadena SER. Entón esta persoa, cando os golpistas toman o goberno civil, é detida e a meten en prisión, non? Vale, pois parece ser que aparece unha noticia na prensa en novembro do 36 en que parece ser que el se quiso fugar e os centinelas do cárcere o acribillan a balazos, non esa tentativa de fuga. Non sabemos se a fuga é inventada por unha versión oficial, non? Ou lle aplicaron a lei de fugas, non? O certo é que Fortunato Carreras Trigo, xefe da estación costeira de radiotelégrafos da Coruña, é asesinado a balazos polos centinelas do Corpo de Infantería de Zamora, que eran os que gardaban a prisión. E aí está. É importante, digamos, recuperar estas historias porque hai moitas, hai moitas que ainda continúan no anonimato.